Onte, o rodete da maioría absoluta do Partido Popular no Parlamento de Galiza decidiu prorrogar un ano máis a política de total abandono que aplican en contra da cidade de Vigo dende hai máis de 13 anos. Fixo aprobando uns orzamentos da Xunta para 2023 que lle viran descaradamente as costas as necesidades da maior cidade de Galiza. O Partido Popular de Marta Fernández Tapias dixo non a todas e cada unha das emendas coas que o BNG pretendíamos incrementar por volta de 135 millóns de euros o investimento da Xunta na nosa cidade. O PP de Marta Fernández Tapias dixo que non a poñer en marcha un plan de reactivación industrial, económica e productiva diante da situación gravísima de desemprego e de crise industrial que atravesa Vigo e a súa comarca. Dixo non a reverter dunha vez por todas as políticas que a golpe de privatizacións e de recortes converteron a área sanitaria de Vigo na verdadeira zona cero da desfeita sanitaria. Dixo que non a garantirmos que as viguesas e os vigueses teñamos un hospital Álvaro Cunqueiro 100% público a absorber dentro da rede pública Sergas Povisa, a reforzar unha atención primaria que está nunha situación límite ou a dotar Vigo de dous novos puntos de atención continuada. O PP da señora Fernández Tapias dixo que non a crear 5 novas escolas infantis públicas na nosa cidade ou a despregar unha bolsa de vivendas sociais que facilite o acceso á vivenda nunha cidade na que os prezos do alugueiro teñen incrementados por volta dun 40% nos últimos anos. A señora Tapias dixo no momento de ser indisitada como candidata do Partido Popular á Alcaldía que ia defender Vigo. Mas o certo é que o goberno do que ela é delegada, o goberno galego que ela representa, o que vende facer con estes orzamentos é volver castigar as viguesas e os vigueses. E diante desta situación, no BNG estamos certos, estamos certas de que a cidade vai tomar moi boa nota desta nova agresión do Partido Popular en contra de Vigo e que no mes de maio as vigueses e os vigueses van facer que o PP reciba un durísimo e xusto correctivo nas urnas, facendo ademais que Vigo sexamos o motor do cambio galego cun BNG determinante.